Que tal? Moi boas tardes, benvidos a Conexión Galicia, unha nova cita dende Madrid, non é un programa máis, porque este o último antes das vacacións do Nadal. E se facemos xa reconto, poderíamos dicir que en canto político o 2024 remata prácticamente como comezou, coa axenda política marcada por todos os casos xudiciais. Esta mesma mañá declaraba Víctor de Aldama, o comisionista da trama no Supremo. Mañá fará o Coldo García, o ex-asesor do exministro Ábalos. O mércores, Begoña Gómez, esposa do presidente do goberno. O xoves temos recreo, o xoves non declara ninguén. O venres, a asesora de Moncloa. E xa a pasada semana, a finais da pasada semana, facía o exministro Ábalos. Como dicía, último programa desta temporada. Saudamos xa os que nos seguen en directo cando son as 6:31 dende Aguedúas, tamén os que optan polo diferido, os noctámbulos e, por suposto, os nosos convidados. Pero antes de presentalos, quero lles lembrar que a partires da vindeira temporada Conexión Galicia xa non será os luns, senón os martes. Voltamos o martes 14 de xaneiro, dixen ben, martes. E agora sí, saudamos a María Jamardo, xornalista del Debate. Que tal? Moi bien. Bien? Desexando xa vacacións? Sí, un pouquiño. Sí, verdad? Sí, xa vai pesando. Sí, demasiada información en moi pouco tempo. En pouco tempo, sí. Efectivamente. David Lema, como está, xornalista del Mundo? Que tal? Boas tardes. Moi ben, desexando volver a Galicia para volver con un pouquiño de empanada, un pouco de caldo e todo o que podamos arrasar de ali. Que podamos repoñer forzas, porque isto ben forte tamén no 2024. Aida Bau, xornalista de la cadena SER, tamén marchas? Marcho, sí, marcho. Empanada e queixo, moito queixo de Galicia, por favor. Rafa Cabeleira, xornalista galego, galeguísimo tamén, que xa creo que marchas antes, non? Eu marcho en canto poida xa, seguramente, cando pechemos aquí, collerei a maleta para Galicia. Que sorte, que sorte. Sí, a verdade é que non me podo queixar. Ainda que, bueno, os luns son o noso anaquiño de estar un pouquiño tamén en Galicia, e o noso xeito de estar máis preto da nosa terra. Bueno, dicía que íamos comenzar con todas as accións xudiciais que están a ter lugar nestas últimas horas e as que quedan nas vindeiras. Víctor de Aldama, o comisionista da trama, declarou onte ante o xuíz, hoxe ante o xuíz, fixo durante 3 horas, pero antes desa declaración quero que fagamos fincapé nunha foto que viamos nun xornal digital que coñecíamos a primeira hora desta mañá. Víctor de Aldama, na sede de Ferraz, na sede do Partido Socialista, xunto co exministro Ábalos e con varios asesores de Juan Guaidó. O goberno negara a presenza de Víctor de Aldama en Ferraz e dixera que tiña el que demostrar que así fora. Pois demostrou, non, María? Bueno, como case todo o que ten dito o señor de Aldama. É certo que o Partido Socialista non lle está a gostar demasiado a deriva que está tomando a cooperación do señor Víctor de Aldama, que para ele é incriminatoria, clarísimamente. Hoxe, de feito, o magistrado que lle tomaba esa declaración acordaba prorrogar e confirmar de maneira cautelar, xa non cautelarísima, as medidas de control que lle impuxera no seu momento o xuíz instructor da Audiencia Nacional, o señor Ismael Moreno. O certo é que Víctor de Aldama é consciente, o seu abogado é consciente de que todo o que está a contar e todos os documentos que está a aportar implican directamente a Víctor de Aldama en conductas irregulares que teñen un percorrido penal, por iso está imputado en varias causas, e que, dende logo, amosan que, efectivamente, non está mentindo en nada. Ata agora, o tema del CI cumpliuse tal e como o señor de Aldama contou, malia as 8 versións do goberno cando saltou o escándalo e despois, meses despois, cando iniciou a lea xudicial. Todos os contratos que ele está a referir e todos os documentos con anotacións que moi boa parte da esquerda exixía ao señor de Aldama, o modo de Bárcenas cando foron os casos relativos ao Partido Popular, xa apareceron. O señor Ábalos negaba outro día que tivera nada que ver con ese piso nunha céntrica calle ou rúa madrileña por 1,9 millóns de euros, e hoxe presentou o documento orixinal para cotexar a firma pericialmente. É dicir, o señor Víctor de Aldama, ata o de agora, todo o que dixo verdade, está acreditando dunha maneira ou de outra. É certo que aquel que acusa é o que ten a carga
de probar, pero está a facer. Logo falaremos polo miúdo de toda esa declaración, porque foron máis de 3 horas ante o xuiz, pero sorprendía esta foto pola mañá, non? Porque era a primeira proba que presentaba, pero facía en vez de diante dun xuez, pois no xornal, non? Sí, eu creo que en todo caso, concretamente con respecto ao caso Coldo, o papel de Víctor de Aldama, de José Luis Ábalos, presuntos papéis, creo que estamos a correr un risco que é mesturar, tanto por parte do goberno como por parte de Aldama, verdades con mentiras ou feitos que se poden probar con feitos que non se poden probar. Eu creo que o goberno, neste caso, era moitísimo máis intelixente que dixera que efectivamente o que xa sabemos todos, que este señor tiña acceso a zonas restringidas por, digamos, cidadáns da rúa, porque tiña unha relación moi estreita, ou polo menos polo que se está a ver, dende logo tiña unha relación estreita, polo menos con Coldo, e con Ábalos tiña acceso, que está sentado nunha mesa con el, non? Eu creo que era moito máis fácil que dende o inicio o goberno dixera que efectivamente isto era así, e despois, a min personalmente non me sorprende, porque eu, polo que estamos vendo, xa sabemos que tanto Coldo como Aldama estaban en entornos nos que había, naquel momento, cargos do goberno. Neste caso é que está Ábalos, que xa sabemos que con Ábalos tiña relación, non? Hai que averiguar ata que punto era profunda ou non. En todo caso, o que a mí me chama a atención é que Aldama acude á sede judicial despois de prometer que vai presentar probas contra o presidente do goberno, que fixo diante dos medios hai pouco, non presenta ningunha proba contra o presidente do goberno, presenta uns whatsapps cunha persoa que xa sabemos que tiña relación, unha nota manuscrita, e nomes de constructoras das que, según el, se adxudicaron contratos corruptos. Esas son as probas que presentou. Quero dicir, de momento ten que aportar probas sólidas que amosen que o que está a dicir é certo. Con respecto a Santos Cerdán, que di que lle entregou diñeiro en efectivo, non ten probas, e el mismo Di que non ten probas porque iso é complicado de avalar, non? Claro, pero polo menos pois unha conversación de WhatsApp, unha chamada, algo que se poda comprobar mediante as cámaras na rúa. Se foi a sede de Ferraz cunha bolsa de diñeiro, polo menos o día e a hora que el di poderase comprobar. É dicir, haberá forma de comprobar que o que di é certo. Temos eses WhatsApps, temos unha proba manuscrita que, por exemplo, lembraba Mariano, no caso de Bárcenas, pois serviu como proba manuscrita. Temos fotos desas conversas por WhatsApp. Lema, suficiente por agora? Estaba escuchando ahora cuando nos referimos al caso Bárcenas. Aquellas notas manuscritas sirvieron algunas y otras no. Quiero decir, es muy difícil convertir esas pruebas a nivel judicial en algo consistente, ¿no? Yo creo que aquí hay dos caminos. Vale. Uno, el judicial. Veremos si unas anotaciones manuscritas son suficientes para demostrar que Santos Cerdán, por ejemplo, cobraba mordidas, el famoso cupo vasco, ¿no? Creo que... Bueno, para que a audiencia saiba, falan de que a Santos Cerdán deulle un sobre con ata 15.000 euros en efectivo. Esos son os cartos de Santos Cerdán, o secretario de Organización do Partido Socialista. Lo mismo pasa con José Luis Ábalos. Hoy creo que hemos conocido que el propio Aldama admitía que el dinero no se lo daba a Ábalos, sino que se lo daba de manera intermediaria a Coldo, ¿no? García. Salvo una pequeña remesita que tampoco ha podido acreditar, ¿no? Bueno, yo creo que por una parte está el proceso judicial, que veremos hasta dónde llega esa carga, y por otra creo que sí que hay una lucha por la credibilidad. Es decir, le gusta al gobierno o no, el gobierno está cercado por los casos de corrupción que lo asuelan. Entonces, ahora mismo, no solo está en duda la credibilidad de Aldama, sino la credibilidad del propio gobierno. Hablamos de la foto a la que te referías antes, ¿no? Creo que era Esther Peña quien, cuando Víctor de Aldama se refirió a sus actuaciones en Ferraz, creo que lo llamó directamente fantasma. Creo que bueno, sí, chamouselle de todo, fantasma, xente da tía, pequeno Nicolás, ¿no? Claro. Entonces, de repente nos encontramos una foto de 2019 en la que no solo está Víctor de Aldama, sino que está Ábalos, sino que está el propio Coldo, y además están ejerciendo de enlaces diplomáticos con una delegación venezolana, ¿no? Quiero decir, al final, es verdad que esas pruebas que deberían señalar al Ejecutivo por corrupción todavía no son consistentes, pero muchos de los discursos que está diciendo Aldama sí que tienen una base. Por ejemplo, cuando el ministro Bolaños se reía de Aldama cuando decía que tenía vínculos con la Guardia Civil, creo que era con la CIA, y no me acuerdo qué otra. Y al día siguiente, a foto. Al día siguiente aparece otra foto. Yo creo que esa batalla por el relato, por hablar en términos políticos,
sí que la está perdiendo el gobierno. ¿Cómo crees, Rafa? Crees que sí, que efectivamente se está a acreditar todo o que está dicindo Víctor de Aldama, ou alo menos, porque hoxe, por exemplo, a min chamoume a atención cando despois da declaración ante o xuiz non quixo atender os medios de comunicación, algo que me sorprendeu, quizá xa recibiu algún aviso de que non estaba sendo moi prudente pola súa banda, pero sí que trascendeu desa declaración que houve entre 3,5 millóns ou 4 millóns de euros en mordidas que ían para Ábalos, para Coldo e para o PSOE, di el tamén. Iso é o que el declara. Eu creo que neste tema, o que decía David, o tema de gañar a credibilidade, hai unha cousa na que Aldama está demostrando algo de maneira moi clara. Non sabemos se o goberno do PSOE ou o goberno de Sánchez é un goberno corrupto ou que se sabemos que é un goberno moi torpe. Están caendo en todas as pequenas trampas que llevan poñendo desde o minuto unha tras outra. Parece que non teñen equipos de comunicación, que non teñen equipos internos que de verdade son capaces de medir o que saen a decir e o que non saen a decir. Outro día decía Santos Cerdán que el tiña claro que Aldama non había pasado do hall. Hoxe topaste con esta foto. Cando, que decía David, cando sale a declaración de Bolaños dicindo que si é un novo pequeno Nicolás, que si se cree un espía, cousas de Tom Cruise. Claro, o día seguinte sae facendo prácticas de tiro con armas de guerra nun campo de tiro da Guerra Civil. Parece que non hai control de danos, non, dentro dese partido, algo que é tan importante na política actual, que se mide tanto, que todo vai tan ben engarzado, a min chamame moitísimo a atención. Despois xa veremos, eu teño a sensación que de momento, coas probas que aporta Aldama, bueno, parece clarísimo que hai unha trama de corrupción, iso non se pode negar, parece clarísima que chega como mínimo ata Coldo. Ábalos estaría xa moi preto dos toriles, como di aquel, e despois habería que demostrar todo o demais, non? Se hai financiación irregular do partido, se alguén máis se lucrou, pero de entrada... De momento deso temos acusacións. De momento só temos acusacións. Con respecto ao PSOE, digo. Eu creo que era o que dicías ti, Aida, que igual sería máis doado que dende un primeiro momento dixeran, bueno, isto foi así. Cartas e dis, mira, esta persoa colouse aquí, porque eu creo que é verídico, creo que polo menos é verosímil pensar que o presidente do goberno, de feito isto creo que o propio Aldama dixo en sede judicial, é verosímil que o presidente do goberno non soubese, pero aínda así, se ti sabes que esta persoa accedeu á sede, podes sair e dicir, mira, esta persoa tiña, si tivo acceso a determinados entornos porque viña da man dun ministro e xa está. E a partir de aí, a opinión pública de alguna forma vai normalizar que aparezan as fotos, porque senón, como di Rafa, ao final, e tamén como apuntaba David, a túa verosimilitude claro, e mestúrase todo. Que gañas exactamente negando que Aldama entrase ou non na sede de Ferraz? Mais ben perdes cando van aparecendo estas fotos. E falando de verosimilitude, a finais da pasada semana declaraba o exministro Ábalos. Resulta curioso pois que botou toda a responsabilidade sobre Coldo, sobre o seu ex-asesor. Estes últimos días había, de feito, mofas, non? Dicindo, bueno, pois era un asesor ou un chofer que o sabía prácticamente todo e Ábalos non sabía nada. Isto foi o que dixo a saída do Tribunal Supremo. ¿Qué ha podido acreditar o qué ha podido desmentir? Todo lo que se ha venido comentando, porque nada ha quedado en el tintero. Nada de lo publicado. Por ejemplo, nada de lo publicado. Nada do publicado quedou no tinteiro. María, que foi o que aportou? Que probas aportou? Ningunha. Esa é a realidade. Frente a Aldama, que pode non haber ou non ter aportado todos os documentos todavía, creo que está escalonando moi ben a súa información, que está contestando segundo aqueles que tratan de defenderse de desacreditalo, vanse enredando un pouquiño máis nas súas propias mentiras. Esa estrategia xudicial está a funcionarlle o abogado do señor de Aldama, que, por certo, é ex-magistrado do Tribunal Supremo, é un moi bo xurista, prudente, nada mediático, e que non é habitual verlle recomendar aos seus clientes que fagan cousas extrañas, non? Se o señor Choclán está detrás desa estrategia, de certo está, insisto, a perder, como dicía o meu compañeiro, o relato público, pero tamén o relato xudicial. Eu teño que dicir que o señor Ábalos, que dixo que quería declarar voluntariamente que non tiña nada que ocultar,
que compareceu despois desa pequena lea co xuiz, que primeiro lle dixo que sí, que podía comparecer, puxolle a data, el dixo que non tiña tempo, home, se pide esa declaración voluntaria porque... O certo é que non quedou moi alá. Claro, é un pouco todo, bueno, pois un pouco improvisado, se queres. O señor Ábalos o único que foi é dicir que non sabía a maioría das preguntas, non contestar nin unha soa das cuestións, 300 cuestións que levaban as acusacións populares a través do director letrado que foi o abogado do Partido Popular como o dispuxo o xuiz. Dende logo, o señor Ábalos non só deixou moitas cousas no tinteiro, senón salvou a moitas persoas desa mancha de tinta, porque o que parece polo de agora é que hai un pacto de non agresión entre o señor Ábalos, o señor Koldo e Moncloa. Porque, entre outras cousas, mentres Aldama está escalando a información e facilitando información moi relevante, como os pagos en efectivo, onde os fixo, quen os recibiu, como, por exemplo, hai unha hora publicaba eu en El Debate como recoñecía 4 millóns en total a Ábalos e a Koldo, dos cales eles repetiron en varias ocasións que iban para ser compartidos co partido, é dicir, estamos falando presuntamente dunha financiación ilegal do Partido Socialista, é dicir, aquí hai moito todavía que desentrañar, pero non hai por que estar nervosos, porque a realidade é que unha instrucción xudicial nesta fase tan prematura está para isto, está para ir vendo a donde chegan as cousas. Non hai que probar todo de primeira e traer todos os documentos, 200 folios e veña xa todos imputados. Non, isto non va así. E o Supremo non va así. E cando alguén accede a unha investigación deste calado, destas características, hai moitas pezas que tocar. Dende logo, de cada unha delas se irán vendo se hai percorrido ou se un camiño sen saída e se, polo tanto, en outras sí hai de onde tirar. Polo tanto, penso que hai que ser moi prudentes porque este tipo de instruccións tardan un tempo, pero, dende logo, o señor Ábalos frente a Aldama non aportou máis que a súa testemunha e sen contestar a boa parte das cuestións que están todavía enriba da mesa. De feito, quedan moitísimas partes para este xogo que creo que se vai dilatar un par de anos, polo menos. Pero yo creo que ha sido muy interesante la declaración de Ábalos, ¿no? Por una parte tenemos el típico yo no sé nada, yo no recuerdo nada, yo no vi nada. Pero por otra parte tenemos que todo en el Ministerio, en lo referente a la compra de mascarillas y material sanitario, se hizo bien, en eso Ábalos sí que sacó pecho, ¿verdad? Sí. Salvo casualmente las contrataciones que se hacen con Soluciones Gestiones SL, que eso lo gestionó todo absolutamente Koldo, ¿no? A mí sí que se me hace raro, fuera ironías, que una presunta trama criminal tan grande y que afecta al núcleo del Estado, que involucra incluso a guardias civiles, solo tenga dos cabecillas, que sean un nexo corruptor, que es como llamamos a Víctor de Aldama, y a Koldo García, ¿no? De todas maneras, la declaración también deja en evidencia algo muy interesante que va en línea con lo que estábamos hablando ahora, y es que aquí el gobierno sí que parece que está intentando minimizar los daños, ¿no? Por ejemplo, vemos la actitud del propio Óscar Puente cuando el gobierno le pide a Ábalos que entregue su acta de diputado. Ábalos se niega y Óscar Puente dice que se siente bastante decepcionado con su compañero de filas. Pasan 9 meses, empieza la instrucción, se imputa a Ábalos y el propio Puente dice una frase tal que así, no es literal, pero la idea así, que pondría la mano en el fuego por Ábalos e incluso viendo que su honestidad se viese un poco tocada, a él le costaría creerlo. Y ese mismo día, él publica un listado de licitaciones públicas, sí, eso es, en las que intenta quitar la responsabilidad de Ábalos, diciendo que muchas de esas licitaciones se corresponden con el periodo del anterior gobierno del Partido Popular. Bien, es muy curioso ver cómo en la declaración de Ábalos, el propio Ábalos repite esos argumentos. Y en esa declaración se encuentra con la contundencia del fiscal que le dice: oiga, señor Ábalos, no, es cierto que las perjudicaciones son previas a su gobierno, pero aquí lo que estamos dilucidando es si en las modificaciones, que son las que afectan a su gobierno, ha habido corrupción, ¿no? Entonces,
se empieza a ver una estrategia... ¿Hubo un cambio de estrategia? Hay una estrategia coordinada, o a mí me lo parece. Esto evidentemente es una hipótesis, una opinión, pero sí que se ven cositas que nos lleva a eso, ¿no? Incluso yo recuerdo que al principio, cuando estalla todo el caso Koldo y cuando todavía no estaba imputado Ábalos, el gobierno intentaba encapsular toda la responsabilidad en Ábalos. Sí. ¿No? Esto es una cuestión del... Apartado, con contundencia. Que es un poco lo que está repitiendo el propio Ábalos, pero a la vez con Koldo. Claro. Y una prueba más que indica que puede haber ahí un pacto de no agresión es que Koldo, al día siguiente, nosotros publicamos, El Mundo publicó al día siguiente, que Koldo dijo la siguiente frase, que la tengo apuntada aquí: si ha dicho eso, seguramente tenga razón, que es algo extraño, ¿no? Es una, por lo menos como estrategia de defensa, bueno, es complicada de entender. Hubo un cambio de estrategia, pensades por aquí, sí, ¿no? Sí, eu penso que sí. Pero se nos fixamos tamén, se tiramos un pouco de histórico, temos esa sensación de que esta película xa vimos alguna vez ¿verdad? en outro tipo de casos de corrupción, non? Sempre empeza todo moi enmarañado, todo o mundo dispara contra todo o mundo, pero chega un momento no que alguén entende que por aí non se vai a ningún lado, non? E que moitas veces o mellor é chegar a, como mínimo, a pequenos acordos e non facerse un exceso de dano. Por certo, que xa que falamos de cousas curiosas, eu non quería deixar de sinalar o que sucedeu esta mañán cando chegou de Aldama ao xulgado, non? Que viña con chofer... Sí, non sei se nas imaxes teremos, porque agora sei que estábamos vendo as de Ábalos, pero sí, quero que fagas mención a ese chofer. Chegaba cun chofer de excepción, non? Ni máis ni menos que Daniel Esteve, creo que se chama, non? De Desocupa. Daniel Esteve, líder de Desocupa, que sin ir máis lonxe, fai uns poucos días se daba o gusto de ameazar a xente do Executivo de non poder sair á rúa no momento que lle quiten a escolta, que el mismo se vai a encargar. Costa moito, moitas veces, non me costa moito porque este é un país, eu que creo que xa estamos un pouco acostumbrados a este tipo de barrabasadas, pero sí que me chama a atención, decía antes María, non? Ten un gran abogado, o señor de Aldama, que lle permitira facer esta pequena performance desta mañán de chegar ao xulgado co líder de Desocupa. Foi estrano, sobre todo, tendo en conta que logo non quixo falar cos medios de comunicación, non? Que foi o máis prudente, supoño, que fixo hoxe despois da declaración. Bueno, performance, bueno, non definiría performance, el contratou o señor Esteve como protección persoal, porque xa non é a primeira ocasión, xa dentro do cárcere denunciou a posibilidade... Va aprestando, bueno, publiquei no debate, se me deixades podo contalo. Son amigos, eu non digo nen coñezo a amistade persoal que poidan ter ou a relación persoal ou particular que poidan ter, pero o que a mí me confirman é que el fai de protección de Víctor de Aldama. E que a partir de agora non será extraño ver a alguén do equipo de Desocupa ou o propio Daniel Esteve escoltando o señor Aldama, que fai poucas aparicións porque, insisto, el xa dixo en algunha ocasión que se lle pasaba algo xa sabían onde tiñan que mirar. Bueno, xa denunciou no cárcere ter recibido ameazas e xa soubemos de algún episodio desagradable que lle tocou vivir sen consecuencias de ningún tipo, pero que lle tocou vivir antes de ingresar en prisión. Con respecto a iso, bueno, pues cada un elixe ou decide a quen quere contratar como escolta. Pedro Sánchez elixiu para Ábalos a un exporteiro de prostíbulo como xefe de confianza e asesor íntimo do Ministerio de Transportes. Bueno, pois igual de reprobable. Quero dicir que, claro, estamos aquí con unha vara moral que só para un dos... Claro, é que... Desocupa llega hoy y lo primero que dice... O de Koldo non era show. Sí, pero él dice en la entrada de los juzgados, dice, habrá sorpresitas, quiere decir, él mismo ya le da ese componente. De feito, publicou nas redes sociais un pouquiño antes para darlle un pouco máis de vida a todo, non? El pediu que poidese que mirase a chegada de Aldama porque se iba a producir algún tipo de sorpresa e a sorpresa era él. O tema non é se vai Daniel Esteve, se Ábalos é culpable ou non. Imos continuar, porque estamos a falar de quenes son os culpables, pero tamén dos escenarios que rodean a cada un deles. Koldo García, poderá ser o pau que aguante todos os golpes? Porque estou dicindo eu.
Primeiro, o goberno cargou contra Ábalos. Ábalos o que está a facer é cargar directamente todo contra Coldo. Ao final, é Coldo o que queda, que mañá vai declarar ante o xuiz, o que queda cargado con todo. Sí, veremos o que pasa mañá e o que aporta Coldo e o que despois quere aportar públicamente, porque, por suposto, hoxe o que temos son fuentes que estaban dentro de esa vista xudicial, non? Bueno, a ver, varias cousas. O primeiro, Sánchez non escolle un porteiro de prostíbulo, escolle o ministro Ábalos, non o presidente do goberno. Segundo, dentro dos contratos que facía mención David, se pode, María, continúo, gracias. Para ser asesor, que está publicado, para ser asesor de Ábalos, como él mismo confirmou. Cando falas ti, temos que escoitarte, pero cando falo eu non. Con respecto aos contratos, David, dos que falabas antes... Pero que non podes faltar a verdade nin atribuirme cousas que eu non dixe. Se non te refires a min, ti podes decir o que queiras. Se te refires a min, vou te interpelar, porque eu non dixen iso. Eu digo que hai publicacións nas que se recoñece que o nomeamento ou a elección de Coldo como home de confianza que pensaba ir a Moncloa e foi designado como asesor de Ábalos foi do presidente do goberno Pedro Sánchez, e iso está publicado, non o digo eu. Fin. Perfecto. Hai moitísimas cousas publicadas que probablemente non lle darías ver. María, por favor. María, por favor. Bueno, creo que estamos María, por favor. Entón, se me deixas, eres tan amable, graciñas. Sí, claro que sí. Con respecto aos contratos dos que falábamos, haberá que ver, porque efectivamente unha investigación xudicial o bo que ten é que vai a chegar ao final a onde podan chegar. Pero é verdade que, inda que efectivamente o que di Aldama, creo que fala das modificacións, hai algúns que non se chegaron ni a licitar. É dicir, son contratos que non chegaron a ter unha evolución. Non é únicamente que Aldama e agora tamén o PP, porque de alguna forma está asumindo o discurso de Aldama, vímolo en Martínez Almeida, que de feito o PSOE xa dixo que se vai tomar accións judiciais. Cortiña de fume, non? Sí, bueno, María, pero que Almeida dixo literalmente que Víctor de Aldama era a única persoa que estaba dicindo a verdade. Que eu saiba, o alcalde de Madrid sabe o mesmo que a min. Quero dicir, non ten probas do que está dicindo Aldama, e darlle unha veracidade, un discurso dunha persoa que ademais está imputada por un fraude de hidrocarburos, é dicir, un delincuente ou un presunto delincuente, non únicamente neste caso, sino en máis. Entón, igual que eu non sei se hai unha trama de corrupción e ata onde chega dentro do goberno, porque non o sei, eu personalmente creo que chega, que isto vai quedar nun triángulo que vai ser moi complicado subir dai, pero bueno, unha opinión, como dice David, cada un ten a súa. Igual que eu non sei, Almeida tampouco sabe. E que Almeida diga que este señor é o único que está dicindo a verdade, pois eu podo dicir que Óscar Puente é o único que está dicindo a verdade, eu que sei, non o sabes. Venme moi ben isto para falar do seguinte. Na Copa de Nadal de Moncloa, Pedro Sánchez volveu falar dun acoso xudicial, pero non foi o único, porque tamén o fixo, por exemplo, o voceiro socialista no Congreso. Escoitámolo. El PP exclusivamente hace oposición utilizando las acciones de algunos jueces. Acciones raras, voy a decir, ¿no? Jueces que abren causas con recortes de periódico, cosa que está prohibida. Jueces que hacen prospecciones o investigaciones prospectivas, cosa que está prohibida. Cosa que jueces que cuando tienen informes de la Guardia Civil que dicen que no hay absolutamente nada, mantienen abiertas esas causas, jueces que liberan a delincuentes porque atacan al Partido Socialista, pero sin aportar pruebas. Hombre, es curioso, ¿no? A colación do que dice Aida, Almeida di que o único que di a verdade é Víctor de Aldama, pero temos aquí a un membro do Partido Socialista poñendo en dúbida o traballo dos xuíces. Non sei quen quere respostar. Bueno, a min a verdade, eu entendo que cada un ten a súa estrategia política, non? Agora estamos falando de relatos políticos. Agora, eu creo que a mensaxe que está enviando o Partido Socialista, seguramente diresme que xa o fixo o PP antes e demais, perfecto, e a crítica é a mesma, é moi perigosa, non? Ao final, intentar desmontar desta maneira a separación de poderes, eu creo que é gravísimo. Hoxe lía que publicábamos que o propio goberno acusaba os xuíces, así en xeral, de non facer a transición, é dicir, todos os xuíces que están en contra que están investigando o goberno forman parte dunha espiral ultraderechista, incluso predemocrática, ¿no? Que es lo que insinúa la palabra de transición. Y estaba apuntando ahora mientras escuchaba a Pachi López estos nombres. Leopoldo Puente, instructor del caso Coldo, sensibilidad progresista. Susana Polo, ponente del auto, que por unanimidad, por cierto, con el que el Supremo le abre causa al fiscal general del Estado. Sí.
está afiliada a Jueces y Juezas por la Democracia, que es la asociación progresista por antonomasia. Acusaciones de lawfare. En los últimos 3 meses, 10 querellas o denuncias contra el Gobierno, miembros del Gobierno, la presidenta del Congreso o socios del Gobierno inadmitidas. Lo que quiere decir que la mayoría de los procesos que avanzan es porque, sobre todo cuando se refiere a aforados, es porque hay indicios probatorios bastante potentes, lo cual no quiere decir que acaben en condena, por supuesto, solo faltaría. Y por último, Isabel Perelló, que es la presidenta del Consejo General del Poder Judicial, mujer, catalana y progresista. No se me ocurre cliché mayor, perdonadme el tópico, para decir que es una jueza progresista, ¿no? Y sus palabras del viernes, diciendo que es una irresponsabilidad absoluta lanzar ataques políticos a lo grueso contra el Poder Judicial, ¿no? Y además lo dice después de las palabras del propio presidente del Gobierno, Pedro Sánchez, apuntando hacia una connivencia general de la justicia con el PP. Yo creo que ese camino es muy peligroso, que es un camino que muestra ciertos tintes. Sé que la comparación puede parecer populista, pero quiero que se me entienda, ciertos tintes iliberales incluso, ¿no? Yo creo que la separación de poderes tiene que ser la piedra de toque de todo este tinglado, porque si no, se acaba en todo lo que confiamos. Bueno, eu quero engadir a relación de datos, porque son datos obxectivos, non son opinativos, do meu compañeiro, engadir a exposición motivada que eleva o xuíz Ismael Moreno sobre Ábalos o Supremo non é un conxunto de recortes de periódico, senón unha instrucción inicial na Audiencia Nacional que considere que hai indicios suficientes para iniciar no Supremo, donde ha aforado o señor Ábalos, unha causa que se está a investigar. Pero que, ademais, se presentaron querellas contra o xuiz Peinado. 3 querellas, en concreto, o presidente do Goberno, a súa dona e un xornalista, compañeiro que non quero nin inventar para non darlle publicidade. Esos 3 foron desestimados por 3 xuíces que pertencen a unha audiencia provincial, que é bastante complicado pensar que poden estar todos concertados nunha especie de cónclave en contra de Pedro Sánchez, do seu entorno, do seu goberno. A xuíza extremeña que está a investigar o hermano de Pedro Sánchez. Home, xa, de verdade, mira, eu podo entender que o común dos mortais ou o común dos meus compañeros xornalistas non entendan un ápice de como funcionan os tribunais. Podo entendelo. Podo entender que a metade dos membros do legislativo e do executivo non queran sabelo ou non teñan conocimientos xurídicos ou coñecementos xurídicos para entender como funcionan os tribunais. Pero, home, a tomadura de pelo de dicirlle aos cidadáns que un conxunto de, non sei, 50 xuíces que poden ter tomado decisións relativas aos casos de corrupción que rodean o goberno de Pedro Sánchez, están todos concertados, tendo distintas sensibilidades, distintos orixes, distintas ideas políticas, pertencendo ou non a asociacións profesionais, e que pouco menos que están prevaricando todos por tratar de derrocar a un goberno, de verdade, é que xa non o cree ninguén. Entón, eu agradecería aos membros do Executivo, o señor Pachi López, que é un membro destacado do Executivo, que primeiro respeten o traballo de outro poder que é independente o seu, aunque non lles guste. Porque tamén os xuíces teñen a obriga de aplicar as leis cando se aproban, aunque non lles gusten, e isto funciona así. Entón, se non lles gusta, pois teñen que respetalo. E segundo, de non sinalar dende as tribunas parlamentarias a xuíces que están facendo o seu traballo, que foron confirmados en varias ocasións polos seus compañeiros, que se lles tachou precisamente de sesgo por intentar aceptar e admitir causas que non van a ningún lado e que non hai causas. Home, para non haber causas, temos xa bastantes derivadas que rodean o goberno. Eu insisto, hai que esperar porque estamos en fases moi incipientes. E o mesmo pode acontecer que algúns dos que parecen agora presuntamente culpables non o son, e algúns dos que non parecen culpables poden chegar a selo e rematar imputados. O mesmo respeto da presunción de inocencia que me merece o novio da señora Díaz Ayuso, o que todo o mundo lle chama defraudador confeso e que hoxe xa conseguiu que o Supremo admita
a demanda que lle puxo para a defensa do seu dereito ao honor a ministra María Xesús Montero, precisamente por non respetar esa presunción de inocencia. Así que moito ollo, por favor. É que estábamos, logo voltamos co tema do mozo de Díaz Ayuso, pero todo isto dos xuíces comezou, como dicía, na Copa de Nadal de Moncloa. Non hai cámaras, aí son unhas conversas máis informais cos xornalistas e aí o propio presidente do goberno puxo en dúbida, non, a actividade de certos xuíces. Logo veu Pachi López ao día seguinte no Congreso dos Deputados, nos corredores, como estábamos escoitando, pero que tamén dentro do Congreso, aliados do goberno da esquerda deron nombres directamente de xuíces os que sinalaron, Rafa. A ver, Grave, non? Eu teño bastante... A mí pareceme grave. Pareceme sobre todo perigoso. Porque, o decía antes David, parece que a política sempre está moi a favor das separacións de poderes hasta que lle toca a eles. Hasta que lle toca. No momento que lle toca a eles, enseguida son capaces de sinalar os xuíces co dedo. E iso é moi perigoso, porque se non temos separación de poderes, ao final isto non vai funcionar de ninguna maneira. Dito isto, tamén é certo que, isto vai parecer unha tontería, pero os xuíces son persoas. Os xuíces teñen ideas políticas, os xuíces moitas veces teñen intencións, os xuíces poden ter casi todos os defectos que temos as persoas normais. Eu creo que en algúns casos, non me estou xa referindo a estes moi concretos, pero se tiramos de históricos, temos visto grandes causas que quedaron en nada. E durante moito tempo estuvemos sinalando a moita xente, a representantes políticos elegidos pola ciudadanía como presuntos culpables de algo que ao final non sucedeu. Entón tamén hai que ter moito cuidado con isto de... Eu estou moi a favor diría, de coidar a imaxe dos xuíces, pero creo que os xuíces tamén se deberían de coidar un pouco de intentar que a imaxe dos encausados polo menos non se convirta xa nunha sentencia de culpabilidade moito antes de que os casos se estudien. Eu creo que é algo que está a pasar aquí. Teño a sensación, volvendo a isto, a esta estrategia do PSOE, vou non mesturar coas palabras de Almeida, teño a sensación de que temos demasiados representantes políticos que nos teñen moi pouco respeto á intelixencia dos cidadáns. Teño a sensación que nos falan como se fósemos a veces ou nenos pequenos ou xente non demasiado intelixente, porque din cousas que de verdad non ten moito sentido máis alá de querer gañar ese relato político. Aida. Bueno, eu efectivamente coincido con Rafa en que os xuíces son persoas, pero coincido tamén con David en que a separación de poderes ten que ser algo incontestable. Se nun Estado democrático non respetamos dunha forma impecable a separación, pois xa non nos queda nada, porque ao final poñer en dúbida a actuación dos tribunais pois é case o último, non? Dito isto, claro, é certo que, por exemplo, nomeábamos antes xuíces, o xuíz Peinado, pois, bueno, a mí como xornalista hai cousas que me sorprenden. Por exemplo, pois cando sabía que Sánchez ia prácticamente a seguir o trámite de dicirlle que non teña que se acoller o seu dereito a non declarar, obrigou a que fora na Moncloa para ter a imaxe dun xuíz entrando na Moncloa, porque, ao final, quero dicir, porque despois, claro, aquí estamos falando dun relato xudicial, pero que despois está o relato mediático e o dano que iso fai a unha figura ou a outra. Efectivamente, fai o mesmo dano cando a persoa é do PP, cando a persoa é do PSOE ou cando é de calquera partido, non? Pero é certo que se isto se alonga moitísimo, claro, un cidadán que non este acostumbrado, porque ademais é que como xornalista xa te perdes, imagínate como cidadán, a estar ata na última coma da información, o que está a ver é que esta semana hai 4 citacións xudiciais que poden afectar directa ou indirectamente ao goberno ou ao PSOE. Se non te paras a ler, xa queda fatal, xa... Como soa mal. E ademais despois temos a xente, soa mal, verdad? Soa mal. Temos despois ademais a representantes públicos dicindo que Aldama di a verdade. Así. Claro, non o dixeron os tribunais todavía. Entón, eu creo que igual de perigoso que cuestionar, e creo que aquí o goberno está camiñando por unha liña moi perigosa, porque o que estábamos a falar, non? Pos en dúbida un dos grandes estandartes do noso Estado de Dereito. Por outro lado, creo que tamén é moi perigoso o que se está a facer desde algúns partidos políticos ou incluso dende prácticamente todos, dando credibilidade a declaracións que non son. Totalmente. Quero que pasemos xa de temas, quero que deixemos por fin os procesos xudiciais, pero ainda me queda un, porque o recreo dos xoves é o antecedente do que ven o venres, que o venres declara Begoña Gómez así, dun xeito breve. Que agardades desa declaración ou non declaración?
Te ríes, María. Non declaración. Non declaración. Non espero nada. Non espero nada porque ata de agora ese mantra inicial de imos colaborar coa xustiza, imos a ser totalmente transparentes, aquela carta á cidadanía pondo no centro, no epicentro a Begoña Gómez, pois a min pareceme que non se está a cumplir. Ata de agora Begoña Gómez non dixo absolutamente nada, non aportou nada que poida favorecerlle a ela nen sequera de maneira documental para desacreditar, aunque sexa por propio ego persoal, xa non digo por estrategia xurídica ou por... Vamos, a min se alguén me acusa de algo que considero que é falso de toda falsedade... Totalmente, vas adiante. Pero inmediatamente. Probablemente moitas das cousas que se lle pediron de que compareza de unha rolda de prensa, non, a min non me parece que sexa o carril procedente precisamente porque o tema está judicializado e ela está imputada. E como imputada ten a posibilidade non só de mentir, senón de aportar todo o que considere, de comparecer cantas veces queira ante o xuiz para aportar todo aquelo que lle poda beneficiar e non aportou nada. É a terceira citación xa, verdad? A terceira Terceira, en palabras, ti dis que non declara. Bueno, seguro, estou, vamos, seguro. Nada. Para mí... Pleno imos ter, ¿verdad? Estamos hablando de varios casos y yo creo que en términos de imagen, este es uno de los que más ha erosionado la credibilidad del gobierno para mí, porque nos lleva a algo muy íntimo que es la familia y esos famosos, ¿fueron 5 o 3? É que eu tampouco, estaba tentando lembrar se foron 3 días de reflexión ou 5. Eu creo que foron... Ufa, Xa non me agora lembro. non faría aposta, creo que foron 5, Tan non? sequera sei en que mes foi. Sí, creo que foran De Venres a 5. luns, pode que... De Venres a luns. Dende logo fin de semana sí, porque recordo fin de que na semana SER sí. estivemos nos dio un día a fin histórico en enteiro. Ferraz aquel sábado, Sí, pero pero no creo que recuerdo fueron 5. cuándo empezó. Pero para mí es lo más importante, porque entonces el presidente del gobierno, que se tomó esos días para, fueron 5. Cinco para días. reflexionar, creo que se decía, Sí. para mí echó un pulso sentimental a la ciudadanía que no tenía sentido, absolutamente inédito. Y recuerdo de esa carta algunos detalles que son muy difíciles de explicar. Y me refiero a uno en concreto, que era vincular el progreso y la democracia a la honestidad de su mujer, ¿no? Yo creo que estas figuras retóricas, por decirlo de alguna manera, que usan muchas veces los políticos y en este caso el presidente del gobierno le hacen más daño que bien, vamos. Sí. Un pouco tamén a sensación que quedou cando surxiu toda esta investigación do Xuez Peinado sobre Begoña Gómez, a min chamou moita atención certa idea que quixo trasladar ao goberno como que neste país hai xente que non se lle pode investigar. Eu despois, como periodista, como xornalista, podo estar máis de acordo ou menos de acordo con certas cousas que fai o Xuez Peinado. Tampouco son un especialista xurídico, ao mellor o trabucado son eu, pero hai certas cousas que non acabo de entender de todo, pero que non entendo, por suposto, de ninguna maneira, que saia un presidente do goberno ou representantes do seu partido a decir que non se pode investigar a muller do presidente. Bueno, poderase investigar, se despois non hai nada, como eles pensan que non hai nada, peor para o Xuez Peinado e para todos os que lle van comprar esa moto durante o tempo. Pero investigar, solo faltaría que non se podese investigar a alguén. Pero porque é un linchamento do Partido Popular, dicían. Bueno, eu non teño, xa non teño idade para isto, María, de verdade. Aquí rimos con moita facilidade. Somos pero mozos, Rafa. A min pareceme que escoitar o presidente do goberno dicir neste país que os xuíces xogan coas cartas marcadas insinuando que están de favor previo do Partido Popular, o principal partido da oposición, en causas de corrupción política que presuntamente afectan a membros do goberno, pareceme dunha gravedade mayúscula. Pareceme que nos escandalizamos con certas declaracións, como que o señor Xosé Luís Martínez Almeida diga que o único que di a verdade é o señor Aldama, pero non nos escandalizamos co que o presidente do goberno diga e afirme públicamente os xuíces xogan coas cartas marcadas. Estamos tolos, todos. O sea, perdimos a noción do que é unha democracia, do que é o xogo da independencia xudicial, do que é o respeto ao poder xudicial, do que é a separación de poderes, do que
o decoro institucional que tanto piden dende os medios de comunicación distintos membros do goberno de Moncloa, decoro institucional. Eu non vexo por ninguna parte decoro institucional por parte do Partido Socialista. Veña. Pero non olvidemos tamén que neste país tamén vimos a un deputado presumir de controlar a Sala Segunda do Tribunal Supremo por detrás. Escandalizámonos todos. Foi, vamos, o sumum da corrupción máxima que efectivamente criticamos todos, pero que non se pode criticar iso con tanta vehemencia e despois esquecelo. E despois aqueles que criticaron tanto aquelo do señor Cosidó cando era Marchena o que iba a presidir a sala e renunciou nun acto de dignidade que eu hai moito tempo que non vin en ningún representante público, o señor Marchena dixo non, eu non vou presidir nada nestas condicións. Esquézanse de min, eu voume dedicar ao meu traballo, non teño ningún interese político. Igual eses eran outros tempos. Insisto, que quero dicir que non podemos ser máis papistas co Papa cando son os do enfrente e agora que o goberno pareza non isto unha persecución, non, cando as decisións xudiciais acordan ou concordan co que eu penso, están ben. Cando non concordan, están mal. Non, isto non é xustiza, isto é outra cousa. Reflexión sobre xuíces e marchamos. Cambiamos de tema, vale? Sí, bueno, varias cousas. Con respecto a isto último, efectivamente, o Consejo General do Poder Judicial xa saiu a... Sí. Ademais, unha persoa que non é especialmente sospeitosa de... Saiu a dicir que, por favor, que respeto os xuíces. Entón, entendo que isto tamén se está criticando, igual que se criticou no seu momento que está dicindo Rafa, que fixo o Partido Popular, que foi presumir de que podían controlar o Poder Judicial, non? Ao final, creo que hai unha falta de quizáis de cultura, de respecto ás institucións xudiciais por parte da política e tamén por parte das instancias xudiciais hai unha falta, dende o meu punto de vista, de maior transmisión de independencia pública, non? Cando están en público os xuíces últimamente a min dame a sensación de que non teñen ningún tipo de problema, algúns deles en demostrar máis ou menos de que lado están. Con respecto a Begoña, bueno, eu entendo que é unha estrategia xudicial o de non declarar, pero elas están todo o seu dereito democrático de non declarar. Sí, por suposto, non quere que non declare. E o xuez Peinado leva 9 meses investigándoa e todavía non ten un indicio sólido de delito, entón, bueno, seguir investigando. Bueno, indicios sólidos ten, o que non ten probas concluíntes para cambiar de fase procesal. Aí estamos, non ten probas concluíntes. Bueno, pero levamos 9 meses. Non estaría imputada, se non houbera ningún indicio sólido, non estaría investigada, imputada. Lema. Es una curiosidad muy pequeñita. Yo soy muy pesado con esto porque siempre hablo de la responsabilidad política. Cada vez que vengo aquí rápido, creo que cambiamos. Entonces, yo no sé, el tráfico de influencias, María lo sabrá mucho mejor que yo, es algo que es muy difícil de demostrar, ¿no? Pero para mí en el caso de Begoña Gómez hay algo que es la responsabilidad política. Es decir, ¿en qué momento nosotros hemos aceptado que ética y estéticamente es normal que la mujer de un presidente se reúna con empresarios en la Moncloa? O sea, para mí eso es un elemento muy distorsionador de la realidad. Yo no sé cómo acabará el proceso judicial, lo desconozco, pero ya solo eso debería haber hecho que alguien tomase algún tipo de decisión dentro del gobierno. Poderíamos regular. Anotamos para tratar este tema cando voltemos das vacacións do Nadal xa en xaneiro, que creo que toquemos outro, que quero que marchemos á conferencia de presidentes que tamén tivo lugar nestes últimos días, a primeira en 3 anos, pois o gran titular, a condonación da débeda das comunidades autónomas. Galicia xa se plantou e dixo isto. Si quieren romper la caja común de todos los españoles, crear una hacienda propia que va contra el sentido común, contra técnicos de Hacienda, contra juristas, romper la Constitución y adentrarnos en un escenario que además es no solo inconstitucional, sino ilegal, que lo lleven en un programa. Si alguien quiere crear una caja propia para una región determinada, si alguien quiere romper la unidad de España, se pone en un programa electoral. Obviamente non era Galicia, era a presidenta da Comunidade de Madrid, que estaba chamando a que se querían condonar esa débeda das comunidades autónomas que o levaran nun programa electoral, non? Pero quero que escoitamos agora o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Yo lo he expresado, y no he sido el único, ha habido otros presidentes de comunidad autónoma, la mayoría, y no todos del Partido Popular, han dicho que el Consejo de Política Fiscal y Financiera debe ser convocado, sí, sin ninguna duda, de forma urgente, pero para abordar el modelo de financiación. Todo lo demás, respecto a la urgencia de abordar el modelo de financiación, es secundario.
Todo demais é secundario. Entendo tamén o enfado de Alfonso Rueda porque levan moitos anos facendo os deberes, como eles din, para non crear maior débeda, e agora falanlle da condonación da débeda. Rafa, que se parece? Pois mira, máis alá de meterme en fonduras, me parece que as cousas hai moitas veces maneiras de dicilas, non? Xusto por ese pequeno fallo que tivemos, miramos a maneira que ten Rueda de expresalo e a maneira que ten Ayuso. Son maneiras, eu creo, moi distintas e afondan naquelo que lle gusta moito decir ao presidente da Xunta do sentidiño, non? Pode non estar de acordo co goberno, pero tampouco fai falta exagerar os exabruptos. Aida. Bueno, condonación da débeda, sí, non? Aquí creo que o goberno ten un problemón, isto é unha patata quente, sí, porque é que tes 17 comunidades autónomas, moi complicado, ademais, vamos, o tema da financiación autonómica, a min pareceme un dos grandes retos de cada goberno central, porque, ao final, as autonomías teñen moitísimas formas de argumentar que merecen máis ou que merecen menos, que merecen condonar a deuda non. Neste caso, creo que no que sí hai consenso no Partido Popular é que no caso de Valencia, tendo en conta a Dana, si se inclúa... Ojalá, e entendo que estamos todos de acordo que ten certo sentidiño, non? Que van ter, ademais, un gasto extraordinario durante moito tempo, non? Pero creo que con respecto ás comunidades autónomas ten un problema, sobre todo por Cataluña. Entón, vai ser moi difícil convencer o resto de autonomías de que xusto pactar unha financiación concreta para Cataluña e para o resto non. Pero isto, vamos, isto é máis bello que o fío negro, quero dicir, estamos no de sempre. Non sei, con respecto ao de Rafa tamén está ben efectivamente ver o contraste, porque Isabel Díaz Ayuso eu creo que... Si, tiñámonos preparados na orde inversa, precisamente para ver a resposta de Galicia e a resposta de Madrid, pero bueno, quedou clara de todos os xeitos. Se pode dicir o mesmo de moitas maneiras. Ahora, ¿qué es un modelo de financiación autonómica? ¿No? Quiero decir, ¿qué es lo que se está debatiendo aquí? ¿Un modelo de financiación autonómica lo consigues simplemente condonando la deuda y limitando la autonomía fiscal, que es una de las medidas que se anunció el viernes? O sea, a mí lo que no me queda claro es hacia dónde va ese modelo. Si es un modelo de tintes federales que busca, bueno, no la igualdad, sino un poco la equidad, ¿no? O si es un modelo confederal donde rompemos esa igualdad y cada uno se le ofrece según las necesidades políticas del gobierno de turno, ¿no? Yo, en este momento, por lo que vimos en la negociación de la investidura de Salvador Illa, estoy más en la segunda tesis, ¿no? A mí me parece que no hay un modelo claro, pero que las pocas medidas que se están aplicando apuntan hacia un modelo confederal, donde ahora mismo hay una comunidad que ya es el País Vasco, que ya cuenta con su estatus de privilegio. Sí, diferenciado del resto, efectivamente. Yo lo escribiría como algo extractivo. Y la duda es si ahora ese modelo se va a entregar también a Cataluña. Yo creo que sí, que es la comunidad que creo que desde el año 2006 más deuda ha generado sin estar, ojo, infrafinanciada. Que esto es Qué curioso, ¿no? Claro, esto es lo curioso. Entonces, otra de las palabras que se repitió mucho en la conferencia de presidentes fue la de la solidaridad. Y a mí me gustaría saber, porque aún no lo he visto en ningún papel, cómo se va a hacer para darle a Salvador Illa, bueno, perdón, no a Salvador Illa, para darle a la Generalitat de Cataluña la gestión del 100% de sus impuestos, que es lo que se pactó en su día, y que de ahí salga una medida solidaria para el resto de comunidades. É imposible que saia ben? É imposible que saia ben porque o modelo, non que saia, o modelo de financiación autonómica que está a barallar o Partido Socialista non responde a unha necesidade real das comunidades autónomas nin do modelo de Estado e de financiación estatal. Para o modelo constitucional autonómico que temos previsto, senón a unha necesidade concreta do presidente do goberno de contentar a unha comunidade autónoma da que depende para a gobernabilidade do Estado e para que lle aproben os orzamentos. É así de senxelo, é comprar vontades. E cando un presidente do goberno non está pensando no interés xeral, senón en comprar vontades, pois temos este resultado, que é que aqueles que fixeron os deberes van a ser penalizados e aqueles que non fixeron as cousas ben
aqueles que teñen sen xustificar o Fondo de Liquidez Autonómica que percibiron por haber ou ter empregado cartos públicos para cuestións inconstitucionais, declaradas inconstitucionais como o referéndum inconstitucional do 1 de outubro de 2017, pois isos van a verse beneficiados por facer as cousas mal. Entón, eu entendo perfectamente que aquelas comunidades autónomas do Partido Popular e do Partido Socialista, ollo, que tampouco todos os membros do Partido Socialista Rueda, que había membros de outros partidos están de acordo con tamén... isto, van a comprar vontades a costa dun modelo autonómico que, insisto, está previsto e, como ben escoitábamos a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid, ten un marco constitucional no que se está previsto, pois, oia, se vostede quere cambiar isto a un modelo confederal, federal, semifederal ou parcialmente federal, vostede o que ten é concorrer a unhas eleccións xerais, presentar este proxecto, que lle voten este proxecto, ter a maioría precisa para modificar a Constitución, porque o cupo só está previsto, ese cupo específico ou diferencial para os territorios forais, Navarra e País Vasco, e, oia, ten vostede todas as ferramentas democráticas para facelo. É moi sinxelo, que non pode ser, e agora café para todos, e aquí traga todo o mundo que o que eu digo, porque senón non continúa na Moncloa. Mire, non, isto non é gobernar, e moito menos cando vostede non gañou as eleccións, está en minoría parlamentaria, e precisa dos apoios dos seus socios, os que van sair beneficiados, pois non, isto non va así. Non sei se vai haber café para todos ou quedanse en almorzo final, pero quería pediros, como é o último programa da tempada, empezando por aquí, que nos contarades unha reflexión final do ano político, que vos gustaría contar neste vindeiro ano? Dende a política. Dende a política. Non queremos a paz mundial, ni... Non. Iso sí o queremos, por suposto, pero vai ser imposible. Xa bastante temos na casa. Rafa, empezas ti, así teño tempo para pensar. Esta Rafa se le hace. Rafa, un gran orador. Non son un gran orador, o que pasa é que se me pasan cousas raras pola cabeza, como depois nesta tesitura. A min gustaríame contar que Rafa Cabeleira é novo ministro de Deportes. De Deportes? Por exemplo. Bueno, agora tes un galego, Rafael Louzán, tamén. Un tocayo, ademais. Sí, na Federación de Fútbol. No, pero postos a pedir cousas, a min isto de pedir para todos pareceme un pouco cínico ás veces, a min gusta pedir para min. Eu pediría un ministerio, por que non? Un ministerio, o de Deportes. Por exemplo. Concretamente. Pero despois xa non poderías vir a Conexión Galicia, porque aquí só son xornalistas galegos. Non parece tampouco que as cuestións superéticas importen moitísimo a este goberno, non? Eu creo que podería vir igual. Aida, reflexión de como foi isto. Así moi a bote pronto, porque isto é un atraco, María. É un atraco. Moi rapidamente. Gustaríame contar que hai acordo para os presupostos xerais do Estado e que non temos que quedar cos do 23, porque eso sería que o Parlamento fai política e é capaz de chegar a acordos entre distintas forzas. Gustaríame contar que a Generalitat Valenciana fai un bo traballo coa reconstrucción en Valencia e que o presidente Carlos Mazón marcha para casa asumindo a súa responsabilidade. Isto é antes o meu ministerio. E o último xa ten que ver máis Quenta que sabes. Co Ministerio de Igualdade, pero gustaríame contar que se abren os 52 centros para víctimas de violencia sexual que prometeu o goberno e que siguen sen estar abertos na súa totalidade. Eso é que se me ocorre, pero hai moitísimas cousas. Quedo con esa última, sobre todo, María. Pois mira, eu fiando co primeiro que dio o meu compañeiro, espero que poidamos... Non, eu non quero ministerio, son xornalista, non me atrae a política dende este punto de vista, para nada, pero sí me gustaría que celebrase como ministro de Deportes o meu compañeiro a 16ª do Madrid, por exemplo, que iso algo que me fascinaría, e que me invitase a celebrarlo con él. Claro, agora somos os teus amigos. Xa que estamos, gostaríame efectivamente que o mesmo goberno que chegou para combatir a corrupción fose coherente, convoca as eleccións xerais e pudésemos decidir que novo goberno cos datos que temos en riba da mesa queremos conformar os españois, pero por encima ou por enriba de todo, gostaríame dar a nova de que a lei ELA se implanta correctamente, ten a dotación que precisa, saia adiante e que neste país os enfermos de ELA, os seus cuidadores, as súas familias, teñen os medios, os recursos necesarios para sair adelante nunha circunstancia vital que creo que non somos capaces de entender o que implica para os enfermos e para o seu entorno.
Claro, después de lo que hay. David, no, bueno, pero podemos dar algo de humor o no que se quiera. puede pedir más. No, es una broma. Yo soy un clásico, voy a hacer algo muy institucional, como si fuera The Economist. Entonces yo lo que creo es que estoy un poco cansado, agotado de la polarización. Es decir, cada vez me encanta el debate, me encantaba ver a Rajoy, por ejemplo, en el Congreso de los Diputados. Creo que era un orador estupendo, creo que era un orador que daba muchísimo juego, pero estoy cada vez más cansado de escuchar las sesiones de control, por ejemplo, me parecen una cosa absurda. Son hasta aburridas, ¿verdad? Aburridísimas. Ves los primeros 15 minutos... Que non se pode. Ves los primeros 15 minutos y ya te das cuenta de lo que va a pasar. No hay debate de ideas, no hay un mínimo debate intelectual, es todo un ataque, ¿no? Y la última petición, pues si a Koldo se le olvidaron un par de millones debajo de algún sitio, que me envíe un WhatsApp. Vale, quedamos. No, WhatsApp no. WhatsApp no. Que todo queda registrado. Bueno, pois quedamos tamén coas medidas de solidariedade co Ministerio de Rafa, cos millóns de Koldo para David. E con todos vostedes, non me canso de lembrarlles que agora, a partir de agora, verémonos os martes en directo, ás 6:30 na G2, tamén en diferido xa pola noite, e que voltamos o martes 14 de xaneiro. Moitísimas grazas a todos os nosos colaboradores, os que pasaron por aquí durante este tempo, a todo o equipo, a todos vostedes, boas festas a todos. Isto é Conexión Galicia, son María Cheda, e agora sí, vémonos os martes. Chao.